Noraboa, chicos. Sodes finalistas aos premios Mestre Mateo. Quen contaba? E que? Estades contentos? Eu non me esperaba isto, Non, eu tampouco. Mi madriña. Eu que son así, o que chaman agora cultureta, non? Sí. E poder ver todo iso desde dentro é como un soño. Sí, é un soño, eu levo sin salir 3 meses, imagínate, teño unhas ganas de ir á festa. Bueno, xa, pero a festa sí, pero date conta que está, Sí, o está... sabes, a elite da cultura galega ali é... Bueno, sí, pero hai que pasarlo ben, é un día de festa, estamos nominados, non? Xa, pero Pero un día. sí, pero date conta, nós tamén teremos que estar pendentes de miña nai, e tampouco é un... Como que tua nai? Claro, se temos a entrada esa que temos a maiores como nominados, eu pensei que é o normal que veña miña nai. A onde? Os Mestre Mateo. Os Mestre Mateo. Home, vai estar Luís Tosar. Tua nai, con Luís Tosar, os Mestre Mateo. Non con Luís Tosar, que miña nai é xereira de Luís Tosar desde que empezou. Porque hoxe desde a tele que se veía moito mellor aí cos primeiros planos e todo, que vai facer tua mãe ali na gala? Pois por esa regla de tres xa non vamos nós tampouco, vemos os premios pola tele. Que vamos ir ali empuxando, non? A silla de rodas. Ai, Paquillo, por favor, o da silla de rodas non ven a conta agora. A ver, xa me encargarei eu do que haxa que empuxar, xa me encargarei eu. Miña nai ten 88 anos e ao mellor ano que ven xa non está. Por suposto, non creo que esteamos nominados tampouco o ano que ven. Entón, a ocasión que ten a miña nai de ir a unha gala deste... Perdón, é que me poña sin pouco, pero... vou agora un é. Mira, tua nai que se quede na casa. Mira, este ano vamos nós. Sí. Sí? Sí, vale. E o ano que ven que viña tua nai. Moi ben. Prometo che que o ano que ven tua nai. E prométesme que imos estar nominados o ano que ven? E prométesme que miña nai vai estar viva o ano que ven? Non poñes así, eu... Home, Pero a tua nai non lle vai facer gracia isto, que aí é todo desmadre, que están zumbados os da cultura, que veña alcohol, drogas... Están zumbados da cabeza, que vai facer tua nai aí?